falta algo. Algo está pasando ou falta Home, algo. seguro, no? Nunca ten o mellor equipo que quere, no? Por tanto, digamos que si podrían faltar, podríamos decir un discurso enorme en este sentido, no? Pero a realidade é a realidade. Estos chavales son que nos teñen que gañar os partidos, digámoslo así, no? E o que si nos falta, está claro que temos un problema ofensivo importante, no? Claro, e bueno, ainda que eu creo que o equipo hoxe foi capaz de dominar o rival, especialmente no segundo tempo, pero nos falta claridade, seguridade, fluidez no pase, moitas cousas que deberíamos ter, pero que por razóns a veces que a min a veces me parecen incomprensibles, non temos, como si a tensión nos superara, ou a veces tes que recurrir a conceptos psicolóxicos porque técnicamente eu creo que estamos preparados para facelo mellor. Cosas sinxelas como pasar a 3 metros, como pasar con pases de seguridade, para que den un pouco de equipo certa fluidez. Estamos un pouco agarrotados, certamente. No, o que me dá a sensación é que a veces que parece que todos os rivales son mellores que nós, en este sentido, non? Pero como é posible, non? Bueno, esa é unha incógnita que está aí. Non creo que sexa así, é dicir, a resposta miña non é, evidentemente, non son mellores que nós, pero en certo momento de partido, pois sí. No primeiro tempo, a veces, non éramos capaces de recuperar a pelota, que ainda é un pouco máis forte, non? E cando a tiñamos, pois non éramos quen de poder de facer progresar o equipo, e facer xogar con velocidade e crear posibilidades, non? Bueno, eso é a realidade. E con eso hai que afrontar e intentar mellorar. A realidade, Fernando, para mí o que me deixaba a poderosa repercusión é que fora de Riazor se combina ben a chegada e goles. Bueno, combinamos mellor, pero tampouco somos excelentes. Quero dicir, claro, pero é o que xa dixen outro día na roda de prensa, é dicir, o equipo en Riazor quere dominar e fora da casa, pois, dominar digamos, coller a pelota e intentar empuxar o equipo contrario hacia atrás. Evidentemente, para eso, aí non temos problemas. Nós non temos problemas para controlar, é dicir, nós non temos problemas defensivos. Entón, cando temos que controlar, se eleximos, en vez de elexir a pelota, eleximos terreno, sabes, para onde posicionarnos, onde defendernos, os rivales teñen problemas e a partir de aí nós salimos e combinamos mellor. Pero evidentemente digo que temos un problema e temos que mellorar en isto, porque eu creo que sí somos capaces de facelo bastante mellor, porque é así, porque futbolistas que teóricamente deberían facelo, están fallando. ¿Crees que el equipo tiene esos mimbres para ser combinativo? ¿O igual habría que jugar de otra manera? Bueno, podes ter razón en este sentido. De momento, sí, de momento o equipo está dicindo que non. Pero eu vou insistir e vou intentar melloralo, o que está claro, porque na casa vamos ter esa necesidade, non, seguramente, non? E ese é un traballo largo, un traballo de tranquilidade, e evidentemente que os resultados na casa nos acompañaran un pouco, pois tamén nos axudaría bastante. A realidade é que no segundo tempo tuvemos 2 ocasións claras de gol que non as fixemos, non? Isto tamén hai que decirlo, non? O equipo foi de menos a máis un pouco, evidentemente tamén ten que ver un pouco o comportamento do equipo rival, pero, bueno, o partido tiñamos que telo gañado, aínda con un fútbol non brillante. Queroche preguntar se hai un problema crónico con Julio, porque aparte de que as veces protesta, pois hai un piscinazo, sacan a amarilla, parece que o saca un pouco do partido, é un home fundamental no xogo deportivo. Hai que falalo con él, porque a veces... Bueno, é que non sei ni siquiera por que sacou o cartón amarelo, non sei se é por... No, creo que por maus, creo que foi por mau, Claro, pero eu digo sempre, cando un futbolista se tira, se fora en ese caso, cando un futbolista se tira na área, bueno, a veces o fútbol se cae, sabes? O fútbol é un deporte de contacto, que hai desequilibrios e os xogadores caen. Hai que estar moi seguro que é un piscinazo, non? Non o vin na tele, non? Pero foi por un control, foi polo control o cartón amarelo foi por control. Teóricamente, cando un futbolista toca a man querendo controlar a pelota, non é cartón amarelo, pero parece ser que cando é dentro da área hai intento de engaño ao árbitro e por iso sacou o cartón amarelo. A falta en sí
fora da área non sería cartón amarelo. Pero digo despois que parece que se vai do partido, que xoga non xoga no equipo, non combina cos compañeros, é un home importante no equipo. Bueno, ti acabas de decirlo. Vale, la última. Si arrancas. Quería decir que o Deportivo, como comentábamos antes, mellorou, pero prácticamente mirando por parroquias. Ahora mellorou, non é así, Fernando, mellorou o aspecto xa de la balón parado. Tanto Estamos- en estamos- execución do Deportivo como execución. No, estamos mellorando porque estamos traballando. Quero decir que, en este sentido, cando un traballa, digo, eu teño confío no traballo, quero decir que a base de traballar e a base de traballar tamén o aspecto ofensivo, pois seguro que melloraremos. Nunca seremos excelentes, nunca seremos o Barça, pero o suficiente para gañar un equipo de segunda división. A iso temos que conseguilo. Pero o aspecto ofensivo, si non tes xogadores que de longo recorrido, sobre todo, que podan lanzar o balón, que podan centrar, Bueno, eu creo que sí, os teño. os hai. Pero as cousas non están saindo, claro. Eso é realidad, porque foi o primeiro que xa que reconocín, quero decir que está claro que o nivel técnico do equipo é superior ao que a veces demostran, ¿no? Especialmente na casa. Bueno, pois chegará, pois non creo que a lectura sexa, bueno, que o problema é técnico, digámoslo así, ¿no? No, pode haber outro tipo de factores que poden estar evidentemente presionando o equipo. Os números son 9 derrotas, 12 empates. No, para conseguir o objetivo, pois quedanos 11 empates e 6 derrotas. Tamén podemos decir, para que Salmato, que Eh? dentro de todo, No, é un argumento forte este que digo. en un tema, en unha liga tan longa, un punto é un punto que é positivo. No, pero yo digo, quero decir que se estadísticamente dice que podríamos empatar 12 partidos, perder 9, lo vamos perdido 3, quedanos 6 a perder e 11 a empatar. Mister, nesa busca da mellora a nivel colectivo, Que? barallas outro tipo de sistemas. Por onde crees que pode ir esa mellora a nivel colectivo? Por outro dibuixo? Bueno, bueno, sí, podría ser por aí tamén. Hai momentos en que o equipo parece que quizá necesiten oxígeno por fora, sabes, un pouco máis. Pero bueno, a situación actual da plantilla é como é. Cando tiñamos toda a disposición todos os futbolistas, pues podríamos imaginarnos cousas, ¿no? Pero de momento ese é o que estamos utilizando e a veces sí que chocamos por dentro en exceso, quizá, ¿no? Pero esos factores no futbolísticos que dices que influyen, No, non digo que podrían que influir. podrían influir, ¿se pueden entrenar de alguna manera? ¿Se puede trabajar? ¿O es cuestión de que los chavales vayan madurando poco a poco con el avance de la competición? Hombre, todo se entrena, quero decir, non hai nada que non se poida aprender. Incluso este tipo de situacións de tensión e de presión, pues tamén, ¿no? Pero evidentemente é a cousa máis complicada, porque non hai teclas especiais, ¿no? A tecla máis importante sería pues gañar partidos na casa con máis solvencia, con máis tranquilidade, con máis facilidade, ¿no? Pues ganar un 2-0, un 3-0, sabes? Pero iso non está ocurrindo, iso está un pouco mete máis presión como o partido de hoxe, que ao fin e ao cabo, pues bueno, a estadística que dixo antes Gonzalo, dixo, como era, 4 partidos, 2 derrotas, unha victoria e un empate. Vale. Nada, protesta, levantarse do banquillo que non sexa o entrenador, pues é expulsión, por eso expulsaron. Ok? Chao. Martes 5:30, ¿vale? Rafa, traes a dos aquí, ¿no? Allí ya, ¿para qué?